Ola, boas, somos a Bela e Marco e hoxe vamos facer unha entrevista aos nenos e nenas da nosa escola sobre que opinan do maltrato animal. Imos definir o maltrato animal dende a vista dun neno e nena. O maltrato animal prodúcese cando un animal non come nen bebe e tamén cando están golpeando todo o rato e incluso hai veces que chegan a meterlle drogas. Se vedes maltrato animal, lóxicamente, chamade a policía. E claro, tamén, lóxicamente, non maltratedes os animais. E sen máis dilación, imos empezar ca nosa entrevista. Neste caso, temos a Catusa. Catuxa, que che parece o maltrato animal a ti? A min pareceme moi mal que maltraten tan mal os animales. Como considerarías o maltrato animal? Non sei, pero moi mal. Que é o que menos che gusta do maltrato a estos pobres animais? Porque, non sei, o que menos me gusta é velos así, cando pasas por a calle e ves a un can vagabundo, pois penso que non deberías ter esa vida. Algúna vez presenciaches maltrato animal? Unha, cando tiña 6 anos. Podes contarnos a historia? Si, eu iba por a rúa ca miña avoa e de repente vexo un home cun cuchillo e clavalle un cuchillo a un can. Eso está moi mal. Xa o sabedes, non o debedes facer nunca. Para nada, se presenciades eso, por favor, denunciade ou chamade a policía. Crees que a sociedade está suficiente informada? Non. E por que crees que non? Non sei. Vamos, que che dá a sensación que non. Como definirías o maltrato animal? Como definiría? Pois definiría que é unha causa moi mala e que non se debe facer máis. Tetes algunha idea de como pode colaborar a comunidade internacional, dicir todos, contra esta crueldade, non? Pois pode facendo unha manifestación contra o maltrato animal. Parece boa idea. Que opinas das campañas que intentan acabar co maltrato animal, sea como sea? Opino que son boas, que é un grupiño que intenta cada vez máis facer unha cousa máis boa. Son eficaces para ti? Non sei. Porque ti nunca o probaches, non, ao mellor, nunca foches esa. Pois, algunha vez paraches a pensar en como se tratan os animais na nosa sociedade? Si, unha. Que sacastes en conclusión? Que teño que cuidar máis que hai que cuidar máis os animais. Eu agora adoptei cando tiña 6 anos un gatiño porque estaba mal e dixen, pois non adoptar porque senón quedas aí. Moi ben. Bueno, como esta compañeira xa nos dixo toda a súa información sobre o maltrato animal, ata aquí a nosa entrevista. Adeus! Adeus. Vamos comezar ca nosa entrevista ao noso compañeiro Leo. Leo, que te parece a ti este tema do maltrato animal? Pois como me vai parecer? Pois moi mal, porque... Non, moi mal. Como considerarías a agresión aos animais? Pois moi mal, o sigo dicendo, porque... Non sei por que un ser vivo pega a outro ser vivo. Non ten lógica. Vale, que é o que menos che gusta, como así decir, deste tema do maltrato animal? Pois que poden inventar calquera tonada. Tipo, poden chegar a meterle drogas, hacer cosas alucinantes. Algúna vez presenciaches maltrato animal? Non, pero a lo mellor, como moito, he visto algún perro maltratado. Crees que a sociedade sobre este tema está suficiente informada? Sí e non. Sí que está ben informada, pero non pone todas as seguridades para arreglarlo. E por qué? Creo que porque non le dan importancia, porque pensan que os animais é algo menor, sabes? Algo considerado menor. Como definirías o maltrato animal? É moi difícil, Pois toladas, moitas toladas. Tedes algunha idea de como pode colaborar a comunidade internacional con esta crueldade? Pois sí, eu creo que poniendo leyes ou vigilando as casas
ou se ven algún perro maltratado que non digan, pois vou a verlo despois, sino que actúen xa. Que te parecen as campañas que fan o posible para que isto non suceda? Pois bastante, pois me parece ben. Creo que esas persoas saben que o están pasando malos e non pensan que son unha raza menor. Saben que o están pasando mal e axudan. Moi ben. Son eficaces para ti? Bueno, eso xa é outro tema máis... Eu creo que medio. Paraches algunha vez a pensar como se trata os animais nesta sociedade? Pois eu creo que casi todos os animais están ben tratados. Logo, tamén a mínima parte o tratan mal e logo hai outro % que siguen, viven el ciclo mal, moi ben. Bueno, ata aquí a nosa entrevista. Espero que vos Gustase, adeus! Vamos empezar a nosa entrevista ca nosa compañeira Sarai. Hola. Que te parece o maltrato animal? Me parece un pouco mal, porque non deberían facer isto. Os animales tamén teñen vida como nós xa temos. Como considerarías as agresións aos animais? Mal. Mala, non? Sí. Que é o que menos che gustou do maltrato animal? Que lle peguen, que non lle den comida e que os abandonen por aí. Algunha vez presenciaches maltrato animal? Non. Crees que a sociedade está suficiente informada sobre este tema? Non. Non. Como Ou ti definiría... crees que sí, pero non o aplican? Creo que sí, pero non o aplican. Sí. Como definirías o maltrato animal? Definiría en malas condicións, mala vida e nada máis. Ti tes algunha idea como pode colaborar a comunidade internacional para loitar con esta crueldade? Non, teño que pensala. Que opinas das campañas que axudan a que isto non pase? Opino ben, eles saben o que significa para eles, se meten na pel dos animales, está moi ben, sí. Crees que son eficaces? Non. Paraste algunha vez a pensar como se trata os animais na nosa sociedade? Bueno, e ata E ata aquí a nosa entrevista. Adeus!